O talento musical do saxofonista Xurxo Morales xa traspasa fronteiras. Este músico lucense proclamouse terceiro no prestixioso Andorra Sax Fest, celebrado a finais do pasado mes de marzo. Eu non tiña nada que perder, entón eu saí a disfrutar porque está tocando, na Youth con a Niana Jaime, que é moi boa pianista. Fun a aproveitar o momento e disfrutar. Os seus 17 anos, Xurxo participou tamén na categoría de maiores que abarcaba ata os 30 anos. Tamén levei moi boa experiencia, tocando cun pianista moi bo que é Takahiro Mita. Pero foi na categoría de saxofonistas máis novos onde colleitou o terceiro premio logo de interpretar dúas pezas sobre o escenario deste concurso internacional de Andorra. Tiñamos que interpretar Brilance, que era unha obra de Ida Gotkovsky, e despois un tango a elixir de Tango Tours de Piazzolla. Ali compartiu escenario con saxofonistas cun futuro prometedor. Rapaces que están a cursar os seus estudos musicais en Bélxica ou Versalles, como o segundo clasificado Dimitri Pinchuk ou a gañadora da categoría Chiara Beatrice. Eu xa os coñecía, porque son así medio coñecidos, sobre todo Dimitri, porque ten moitos vídeos de cando tiña 5 anos, tocando o bolo Morse Cardone e cousas así, e con saxofonistas de moito renome. Algúns dos mellores saxofonistas do mundo foron os que xulgaron o talento que Xurxo atesoura. Ter a xente tan boa xulgándote, máis se levas premio, pero senón tamén falar con eles e que che expliquen todo. Eu, a verdade, creo que toco mellor que cando fun, gracias a falar con eles e ver o que podo mellorar. Este saxofonista lucense puxo a nosa cidade no mapa, rodeada de rincóns cunha longa historia musical. Preguntaronme que onde estudiaba eu. Entón, lles tiven que explicar onde estaba Lugo. E foi un pouco gracioso, porque dixen que estaba aí no norte de España e tal, e me dixo, e lle fun aí aclarando e me di, cerca de Vigo. E digo, bueno, así máis ou menos, sí. Un recoñecemento a un rapaz que con 5 anos comezaba a seguir os pasos do seu pai. Meu pai é saxofonista, entón, aos 5 anos, eu a veces lle roubaba a boquilla para facela sonar. Xurxo continúa agora a súa formación no Conservatorio de Lugo. Despois aos 8 anos, que era a idade que podías entrar, fixen as probas aquí a segundo. Fixen todo elemental e agora profesional con Alberto, Marcos, Laura e outros profes que estiveron aquí. E moi ben, a verdade decidime para estudar música e vivir deso sobre os 13 anos. Formación que agarda continuar o vindeiro ano cun grau superior. A idea é entrar en superior, teño agora as probas en xuño e maio, entón, estou pensando aí en diferentes sitios, como San Sebastián, mesmo aquí en Galicia, tamén estou mirando a ver se sería posible en Versalles. Pequenos grandes pasos para que este músico lucense poida acadar algún día o seu soño e convertirse en saxofonista profesional.